O Partido Popular de Pontevedra e o de Poio únense contra o peche de Raíña Vitoria. Os populares achegáronse hoxe ata aquí para manifestar o seu rexeitamento á medida adoptada polo Concello. Unha decisión tomada de maneira unilateral e que afecta a todos os veciños e comerciantes da zona. Es una decisión que se ha tomado en base a una mentira, y es que es para proteger a unos niños y a unos chicos que están un periodo de tiempo muy limitado, y en otros sitios se ha hecho cortes limitados y aquí se hace por las tardes, se hace los domingos, se hace fines de semana, se hace por las noches y se hace en vacaciones. Por lo tanto, todo esto nos parece que es suficiente para protestar. Con este paseo, os populares quixeron facer fincapé nas consecuencias negativas desta medida, un peche ao tráfico que ocasiona importantes retencións na cidade e que para os populares ten un obxectivo claro: cortar a circulación da Ponte da Barca. Apoiamos o que poden ser humanizacións, o que poden ser obras para mellorar a seguridade vial, todo eso nos parece moi ben, pero que non vamos a consentir é que se utilicen disculpas, e agora toca o COVID, para pechar o que é a Ponte da Barca. Eu creo que, por sorte, a ponte, de momento, é propiedade do que é da Xunta de Galicia, pero creemos que o que están buscando é outras artimañas legais, pero que, ao final, definitivamente, buscar que a Ponte da Barca non teña usuarios. Se empezamos a cortar calles, se empezamos a cortar Reina Vitoria, se empezamos a cortar a Rúa Echegaray e outras rúas, ao final o que estamos deixando é sin acceso á Ponte da Barca. Logo, inda que non sexa un corte directo, o que estamos facendo é que indirectamente estamos quitando usuarios á Ponte da Barca, impedindo o tránsito diario en doble sentido. Rafa Domínguez quixo deixar claro hoxe que o seu partido non está en contra do modelo de cidade de Pontevedra, pero cree que é fundamental que se realice canto antes un estudo de tráfico na zona. Soy defensor del modelo de ciudad absolutamente, lo sabe todo el mundo. Creo que soy el primer presidente del PP de Pontevedra que acepta el modelo de ciudad, pero es completamente distinto peatonalizar una ciudad que estaba invadida por coches que peatonalizar una arteria principal de una ciudad ya muy peatonalizada, sin estudios técnicos, sin consenso, sin hablar con nadie, de forma unipersonal y en base a una mentira como es el COVID. Utilizar la pandemia para cerrar una calle, yo creo que esta vez, incluso para Lores, que muchas veces se pasa 7 pueblos, se ha pasado 10 pueblos. Os populares presentarán no próximo pleno unha moción sobre o peche desta rúa, unha das arterias principais da cidade.